Falamos de medios escritos que reciben numerosas subvencións e só sacan a portada en galego o Día das Letras Galegas. Como puido pasar isto nestes anos? Dicir, que é o que facemos nós no conxunto como sociedade? Que facemos co galego? A idea é que coidemos do idioma porque o necesita. Bueno, eu en definitiva penso que hai que ser optimistas. O galego nunca se vai perder, hai unha conciencia lingüística suficiente para que non se perda, podemos chegar a porcentaxes moi baixas de falantes, 15, 20%, pero hai unha conciencia lingüística que non nos vai deixar morrer o idioma nunca.